Compostela. Actualmente é profesor do Departamento de Medicina da Universidade da Coruña. Cando estudaba no instituto, comezou a sentir moita atracción polo mundo da informática, e con tan só 14 anos xa era todo un experto en computadoras, ata que se comezou a interesar pola biología e a astronomía. De feito, chegou a vender o seu ordenador para comprar os prismáticos e así poder seguir o cometa Halley. Pero ademais do seu labor docente e investigador, é un gran divulgador científico. Para iso, dá charlas en centros de ensino, como a de hoxe. Fai discursos shows, que son unha combinación de teatro e charla, café e teatro científicos, e ten publicados gran cantidade de artigos que podedes ver no seu blog culturacientífica.org. A súa vez, leva publicados varios libros, que podedes ver na biblioteca do Instituto, como Os dados do reloxeiro, Ciencia amena para mentes inquietas, Pó de estrelas, Neurociencia para Xulia, e o ano pasado publicou o seu último libro chamado Terra, un libro de viaxes e de divulgación científica no que narra en primeira persoa unha embriagadora volta ao mundo de case un ano de duración, no cal se plasman dúas das súas afeccións, a astronomía e a xeoloxía. E agora, sen máis dilación, damos paso á charla, que leva o título de unha viaxe a través da mente e que trata sobre neurociencia. Bueno, gracias por convidarme, Nuria, y gracias, María, por la presentación. Y a Laura y a Alba, que no sé dónde andan, por una... estos. Por la entrevista que me fixestes antes. Ricardo, ¿podes darle algún medio? Ahí está, gracias. ¿Qué tal dormiste hoxe? Mal. Hai algo curioso que, claro, como nos pasa todos os días, o temos aí, desde que nacemos a mellor non lle damos moita importancia, pero resulta que hai unha fase do sono, cando estades no que se chama sono profundo, que a vosa mente desaparece, non tedes eu. Durante o sono profundo non tedes absolutamente ningún tipo de control sobre o voso corpo. Control consciente, hai un control inconsciente, por supuesto. Despois chega un momento, cando vos despertades, en que a actividade química e eléctrica desa máquina que todos levades dentro do cráneo, que se chama encéfalo, se modifica. Entón, cando se modifica a actividade, non é que exista menos actividade cando estades en sono profundo, hai unha modificación. Entón, se modifica a actividade eléctrica e química e emerxe a mente consciente, emerxe o vosso eu, a vosa percepción que tedes de que existides como entes individuais. É algo bastante interesante, isto de que estemos aparecendo e desaparecendo así todos os días e nos quedemos tan tranquilos, non? Pero bueno, nos no laboratorio nos dedicamos a estudiar isto, a estudiar como é a actividade eléctrica e química das neuronas, que se supoño que xa sabedes, bueno, os principios básicos de todo o que vou contar xa o sabedes, non? Son cousas que xa tivestes que dar ou estades dando. Aí dentro, aquí dentro do vosso cráneo, o cráneo é un oso bastante duro, supoño que xa o comprobastes máis dunha vez, porque está protexendo algo que está producindo o voso eu. Entón é importante que sexa un oso duro e grosso. Está protexendo o encéfalo. Aí dentro tedes unha máquina, unha protuberancia con neuronas, como hai outras células, pero as que nos interesan agora son as neuronas. E sabedes, esta é unha imaxe real dunha neurona. Sabedes que as neuronas son células especiais porque, aínda que teñen unha parte central que é como calquera outra célula do corpo, aí están os núcleos, están as distintas organelas de calquera célula, estas neuronas se caracterizan, como estades vendo, porque teñen prolongacións, moitísimas prolongacións, teñen esta forma arborescente, e mediante estas prolongacións o que fan é comunicarse unhas con outras. As neuronas do vosso encéfalo tecen unha extraordinaria rede de conexións. Esta é unha imaxe real de un grupo de moi poucas neuronas, para que vexades como de exuberante é esa rede de conexións. Estas son neuronas da cortiza cerebral dunha rata. Tamén hai experimentos que se poden facer con seres humanos post-mortem, pero realmente gran parte do que sabemos sobre o funcionamento do sistema nervioso se estudia en outros animais, porque os seres humanos non deixamos facilmente que nos abran a cabeza, non? Para mirar por ello. Bueno, entón, mirade, estas son neuronas, tedes a parte central, o corpo das neuronas, pero despois montan este entramado tan extraordinario para comunicarse entre sí. E a maneira que ten unha neurona de enviar información a outra neurona mediante un destes cables, porque estos son literalmente cables, é mediante descargas eléctricas. É dicir, producen descargas eléctricas. Se
secuencias de descargas eléctricas. Nesta animación, o que queremos representar é como as neuronas producen grupos de descargas eléctricas que sirven para enviar mensajes, ¿no? A animación que inicialmente non tiña música, pero ahora sí. Si ten música, ten música. Hai que ter música. Ao final... Mirad o detalle. Cada neurona está producindo, cada unha das vosas neuronas está producindo unha secuencia de descargas eléctricas. Grupos de descargas eléctricas. É a forma que teñen de producir palabras, de contarle cousas unhas neuronas a outras neuronas. Producen unha secuencia de descargas eléctricas. De tal maneira que para producir descargas eléctricas, cada neurona se comporta literalmente como unha pila, como unha batería. Iso quere decir que dentro do vosso cráneo tedes miles de millóns de pequenas baterías. En concreto, calcúlase que aí dentro tedes uns 86.000 millóns de baterías. Non sei se é realmente difícil facerse unha idea de cantos son 86.000 millóns, pero un cálculo que fago habitualmente, unha maneira de calculalo, bueno, teño varias estrategias para calcular o que son 86.000 millóns. Agora mismo se nos están morrendo neuronas. Ao longo da nosa vida vamos perdendo neuronas, eso é un proceso inexorable. Mirade o tema. Sabedes con que tasa se morren as neuronas? Aproximadamente unha por segundo. Aí perdimos todos 4, non? E cando remate esta charla dentro de unha hora e algo, pois calculade os segundos que hai nunha hora, que son as neuronas que ides ter de menos. Sin embargo, para que vos quedes tranquilos, para que vos quedes tranquilas con este proceso de morte inexorable, podedes calcular as neuronas que perdeu na súa vida, por exemplo, unha persona de 80 anos. É dicir, tedes que calcular os segundos que hai en 80 anos de vida. Agora non vos dou o resultado, pero pides chegar a un número determinado que non chega, non é nin siquiera o 4% de 86.000 millóns. Iso nos sirve para facervos unha idea do que son 86.000 millóns de neuronas, son moitísimas neuronas. Bueno, esta actividade eléctrica a producen as células porque, como digo, se comportan como pilas, literalmente son como baterías. Iso é o que nos medimos no laboratorio. Vos vou poñer un exemplo do que facemos no noso grupo de investigación, que consiste en medir esas descargas eléctricas das neuronas. Despois os experimentos se complican moito e podemos ter distintos preparados experimentais, pero o que facemos é introducir sondas microscópicas dentro das neuronas. Isto dibuixo, isto está representando o que é a parte central dunha neurona, non? O corpo dunha neurona. Non sei se tedes unha idea do que mide unha célula do vosso corpo, unha célula calquera. Pero unha neurona mide, de promedio, calquera das vosas neuronas, esta parte central ten como 15-20 micras de diámetro. Unha micra é a milésima parte dun milímetro. Entón, 15-20 micras de diámetro é algo realmente moi pequeno, e nós o que facemos no laboratorio é introducir dentro de unha desas cousas, nunha desas células, un sensor. De tal maneira que o sensor ten que ser máis pequeno que eso, non? O sensor ten unha punta de aproximadamente unha micra de diámetro. Unha micra, ou incluso menos, 0,8 micras ou 1,3 micras. A punta deste sensor que introducimos é tan fina que non o vemos. Temos que antes de facer o experimento, a ferramenta que estamos utilizando a miramos dentro do microscopio para ver que existe, para saber que está aí e que non se rompeu, porque isto non é moi fácil. E nada, metemos así o sensor. Sabedes os cacharros estos que se utilizan en electricidade, en electrónica, para medir a carga, por exemplo, dunha batería, os polímetros estes, os voltímetros, os amperímetros. Bueno, teñen distintos nomes, pero... Pois nós facemos o mismo. Sabedes que con estes aparatos, colles as dúas puntas, non? Aos dos lados dunha pila, dunha batería destas, dunha pila calquera, por exemplo esta, e podemos ver a carga desta pila, non? Isto ten 1,5 voltios de carga. Bueno, de diferencia de potencial. Pois nós facemos o mismo coas neuronas. Metemos unha punta dentro da neurona e outra deixamos fora e medimos a carga. Isto é unha medición feita no noso laboratorio. Isto é a pila descargada, 0 milivoltios,
E por convención, esta é unha convención entre científicos internacional, se considera que as neuronas teñen carga negativa, é dicir, unha neurona cando está cargada ten como menos 60 milivoltios, menos 70 milivoltios. Isto é o que observamos no laboratorio. Cando conseguimos registrar este rabiño azul, pois nos poñemos moi contentos, non? Despois de varias horas de experimento conseguimos isto. Isto nos fai profundamente felices aos electrofisiólogos. Pero o máis interesante é observar como cambia no tempo, como vai modificándose no tempo a carga dunha neurona. Mira, isto é un registro real da modificación ao longo do tempo desta carga. O fascinante é que de vez en cando fan isto. Teñen este cambio brusco. Isto é o que antes eu representaba como unhas lucecillas que se movían polas cables das neuronas. Isto é literalmente unha descarga eléctrica producida por unha célula, por unha neurona. E o que acabades de ver é o que ocorre ao longo dun segundo. Isto está pasando a cámara lenta. O puxen a cámara lenta para que o pudesedes ver ben. Se en vez de poñer a cámara lenta un segundo, poño 12 segundos, pois podedes ver o parlanchinas que son as neuronas. Está producindo descargas eléctricas continuamente. As vosas neuronas agora mismo dentro do vosso encéfalo. Por exemplo, esta, en 12 segundos, produciu todo isto. Todas estas descargas. Vou ampliar este cacho. Isto a que se vos parece? É un código de barras, que é un código binario de información. Ben, pois as vosas neuronas, o sistema que teñen de codificar información para enviarlo a outras neuronas ou ás fibras musculares é tamén un código binario de información. Utilizan este sistema, precisamente por eso se desenvolveu ao longo dos últimos 80 anos, desde mediados do século pasado ou un pouco antes, o que é a liña de investigación da inteligencia artificial, porque existe a idea de que é posible transferir este sistema de información a un sistema artificial, ¿no? a unha máquina, pero bueno, os logros son moi escasos porque o que levades dentro do cráneo é bastante máis complicado do que pode parecer, ¿no? Vou a volver a poñervos, este, como vos digo, un registro real, e agora, para que vos fagades unha idea de como é a actividade real de unha neurona, a poño pero en tempo real, ¿no? É dicir, vou poñer o registro que obtemos no laboratorio tal e como vemos nós cando estamos no laboratorio en tempo real. E ademais, se escoitar un chisporroteo, porque estes registros os pasamos por un amplificador de audio para poder escoitar as neuronas, que nos axudan un pouco, cando estamos co experimento, nos axudan a guiarnos. Esa simpática actividade é a vida íntima dunha neurona, dunha sola neurona. Hai unha técnica que é máis antigua, pero que tamén é interesante. No laboratorio, en vez de introducir unha sonda moi fina dentro dunha neurona, podemos introducir unha sonda máis grosa e deixala fora, no que se chama líquido extracelular, que está entre as neuronas. Desta maneira, pois non obtemos un registro tan claro da actividade celular, pero isto ten unha vantaxe, é que nos permite detectar as descargas eléctricas dentro dun volumen do tecido encefálico, non? Do tecido neuronal. É dicir, cada vez que unha destas neuronas cae por aquí e emitan unha descarga eléctrica dentro dun volumen determinado, que sigue sendo moi pequeno, porque isto son unhas cuantas libras cúbicas, pois o noso sensor vai poder detectar o que está pasando. Entón, aquí o que vemos é de bastante menos calidade que o que sería con outra técnica, pero ten, como digo, a vantaxe de que podemos medir as descargas que fan varias neuronas de maneira simultánea. Isto é o que ides ver, este vídeo que está feito con esta técnica, é dicir, isto é un osciloscopio do noso laboratorio, é un vídeo que fixen con teléfono móvil, sin máis, así que un dos experimentos acheguei o teléfono móvil. Cada unha destas rayiñas que vedes aquí son descargas eléctricas producidas por unha neurona. En este experimento estábamos detectando dentro do tecido cerebral as descargas que estaban a producir como 3-4 neuronas, non máis de 4 neuronas. Vai servirvos isto para que vos fagades unha idea de como é de exuberante a actividade eléctrica dentro do vosso encéfalo. Son 4 neuronas.
letal, cando tiran unhas petardadas así. Claro. Pues, agora, sede conscientes de que tedes uns 80 e pico mil millóns de células facendo eso. Entón non é de extrañar que cando todo isto se pone en conxunto, aparte de poder facer cousas básicas como calquer outro animal, pois teñamos a capacidade de escribir poemas ou de enamorarnos, non? É unha máquina moi complicada, extremadamente complexa. Desde o punto de vista anatómico, fago un primeiro comentario. O que levades aquí, dentro do cráneo, eu estou chamando todo o tempo encéfalo, e é todo isto. Todo este cacharro ten varias partes. Hai unha moi coñecida que se utiliza normalmente o nome mal, porque se utiliza esta parte que está en amarelo se chama cerebro, e normalmente no 99% dos libros de texto dos artigos jornalísticos e de todo, cando queren chamarlle cerebro a todo, utilizan a palabra cerebro mal, para chamarlle a todo o que é unha parte, pero bueno, non me lío con isto. Tedes cerebro, cerebelo, tronco do encéfalo e outras partes. Esta é a pinta que ten un encéfalo humano cando se quita do cráneo, non? Post-morte. Non sei se comistes alguma vez sesos. Eso é unha comida habitual, non sesos de ser humano, claro. Sesos de xato, non? Ou de cabra. Lo pregunto porque así vos podedes facer unha idea da textura que ten eso. Se alguna vez dices unha carnicería que teñen sesos, pues dale un vistazo porque ten textura de así como un flan que se les faz moi fácil. Curiosamente, este cacharro é o que está producindo a vosa mente consciente e é onde se alberga a vosa memoria, ¿no? É como unha cousa bastante materialmente feble, pero que ten esa capacidade tan extraordinaria. E un detalle que quero así que quede claro antes de seguir é que agora a neurociencia ten moi claro, os neurocientíficos temos moi claro, a inmensa maioría, de que a máquina que está producindo, como decía antes, a vosa mente consciente, o voso eu, a vosa consciencia que tedes de que existides. Eso prodúcese e a vosa memoria, o que se chama a memoria autobiográfica. Cando vos despertades pola mañá, lembrades quen sodes e tedes as vosas lembranzas, porque todo o que vos foi pasando ao longo da vida e que de algún xeito se acumulou está metido aí dentro, non? Nas conexións entre esas neuronas. Se por alguma razón morren máis neuronas das que son necesarias para sostener esa arquitectura, pois perdedes a vosa esencia, así perdedes a vosa memoria, a vosa percepción consciente de que existides realmente. É o que ocorre nos casos avanzados dunha enfermidade moi común na nosa sociedade que é o Alzheimer, onde van morrendo moitas neuronas, máis neuronas a unha taxa, morren a unha taxa máis elevada do normal, e cando se morren as neuronas que están sostendo a memoria e o eu, pois se disipa a propia identidade personal, non? Quero facer algún comentario sobre o sentido evolutivo do sistema nervioso. Porque calquera estrutura viva, tanto vegetal como animal, que queramos estudiar, así neste planeta temos que tratar de comprendelo desde o punto de vista do proceso evolutivo, senón non temos un marco claro, non? E entón hai varios detalles na evolución do sistema nervioso que quería comentarvos. Unha delas, ou un dos detalles, é a propia razón da existencia do sistema nervioso. Cal é a razón de que todos vos teñades un sistema nervioso e, por exemplo, ningún vegetal teña sistema nervioso, ninguna planta? Hai, no mundo animal, salvo alguna excepción, todos os animais teñen sistema nervioso, desde esta fermosa carracha hasta esta formiga, chegando a calquer mamífero, a calquera de nós, non? Todos temos sistema nervioso, e, sin embargo, as plantas non teñen sistema nervioso, non? Esta planta que se chama Arabidopsis thaliana, apoñei porque é unha planta moi estudiada, non precisa sistema nervioso para sobrevivir, e esta formiga sí, non? Hai un motivo esencial que define esta necesidade en todos ou prácticamente todos os animais. É moi simple, non? Cal sería ese motivo? Hai unha diferencia esencial. O desplazamento, a necesidade de moverse. Desde logo que as plantas, moitos vegetais, teñen movimentos, teñen tactismos, non? Teñen quimiotactismo, fototactismo, teñen outros tipos de movimentos. Incluso hai fungos que poden desplazarse, pero
non é un movimento guiado por os sentidos como o que temos nós, é un movimento de outra naturaleza. Os animais precisamos movernos para interaccionar con eles, non? Os vegetais non, as plantas obteñen o que precisan do substrato e tamén da atmosfera, están continuamente mediante a fotosíntesis probándolle carbono á atmosfera, non? Pero os animais necesitamos movernos para todo, non? Para buscar alimento, para reproducirnos, para protegernos, absolutamente para prácticamente todos as actividades da vida de calquera animal. Estou pensando en todos os animais, non? En conxunto, porque un ser humano pode ter moita actividade reflexionando filosóficamente tranquilamente nun sofá, non? Sin moverse nada, pero estou pensando agora no sentido do sistema nervioso para todos os animais. Bueno, entón, a razón da existencia do sistema nervioso é o movimento. Cal é entón aquí o papel do sistema nervioso? O sistema nervioso fai de intermediario entre o mundo exterior, mediante os órganos dos sentidos, e a contracción dos músculos. É dicir, necesitamos un sistema nervioso para que se decida como contraer os músculos, como nos imos a mover. E isto ten unha explicación a nivel celular. Hai unha teoría de como puido ser este proceso, que está bastante aceptada. O rollo é que, ou o rollo non, o asunto é que no proceso evolutivo existiron e hai animais que teñen células que teñen as dúas funcións ao mesmo tempo. Teñen unha función sensitiva, por exemplo, como un cirio, e teñen unha función motora, é dicir, teñen a posibilidade de modificar a súa longitude. Teñen unha parte muscular. Estos son músculos e estos son sensores dentro da mesma célula, pero resulta que o sistema é máis eficaz, funciona mellor se separamos as células e temos células sensoriais por un lado e células musculares por outro lado. Hai animais hoxe en día tamén, así bastante sinxelos, que teñen esta configuración. Pero resulta que no proceso evolutivo é aínda máis eficaz, máis eficiente energéticamente, probablemente non, pero sí máis eficaz, ter entre as células sensoriais e as células musculares outras células que coordinen todo, que decidan como se van a contraer as células musculares dependendo do que detecten as células sensoriais. E esa célula vermella está representando o sistema nervioso. Esa é a razón da súa existencia. Está coordinando o que fan está coordinando a contracción dos músculos. Resumindo, para non darlle máis voltas a isto, un exemplo moi sinxelo. A razón da existencia do vosso encéfalo, do sistema nervioso de todos os animais, a razón básica é que é un sistema que ten a posibilidade de detectar cousas do mundo exterior. Nos detectamos, por exemplo, temos un detector de radiación electromagnética, temos un detector de ondas de vibración do ar, temos un sistema de detección de texturas, por exemplo, temos uns cuantos sistemas de detección. Cantos temos? Cantos sentidos tedes? máis, non? Está dicindo 5, pero Aristóteles esta é unha idea aristotélica moi antigua, pero temos máis de 5. Agora fago un comentario sobre isto. Bueno, o asunto é que temos sistemas de detección do mundo exterior e esta máquina decide como se van a contraer os músculos. Eso é como funciona o sistema nervioso de todos os animais. A razón esencial. E como decía, claro, a nós nos creceu aquí unha protuberancia extraordinariamente grande que agora nos permite facer moitas outras cousas. Pero a razón da existencia sería isto. Un comentario sobre os sentidos. Cantos sentidos temos? Vista, oído, tacto, que máis? Gusto, olfato, que máis? Levamos 5. Equilibrio, tedes percepción do equilibrio. Se pechades os ollos sabedes como está orientada, por exemplo, a cabeza. 6. Tedes percepción de temperatura, que é un sistema neuronal distinto a todos estes. 7. Tedes un sistema que se chama nocicepción, que son as neuronas que detectan afrentas mecánicas aos tecidos, por decirlo así, e químicas tamén, que é o sentido da dor. Levamos 8 sentidos. E tedes un sentido que é o da propiocepción. Non sei se ese o controlades. O da propiocepción. O sentido da propiocepción é moi pouco coñecido porque normalmente non falla.
E como non falla, ni nos damos conta de que o temos. E o estades utilizando todas e todos agora mesmo. A propiocepción é a percepción do vosso corpo no espazo. E está funcionando porque temos sensores nos músculos que detectan a longitude e a tensión dos músculos e temos sensores nas articulacións. Entón, por exemplo, agora, sin mirar para os vosos pés, sabedes se ustedes cruzados ou non ustedes cruzados. Non precisades mirar para os vosos pés, non? Ou, por exemplo, non sei se sodes que de facer, mira, ti si que eres, de facer algo tan extraordinario como rascarse o cogote. Podedes facer eso? É impresionante. Vedes, o facedes con toda a naturalidade, e nos quedamos tan tranquilos, ¿no? Pero imaginade, mirad o tema, imaginade que eu estou aquí agora e que me pica aquí atrás e quero rascar o cogote, ¿no? É que non teño propiocepción. Estou aquí falando, pero non teño o sentido da propiocepción. Pero quero rascarme, ¿eh? Como fago? Primeiro teño que ver, teño que mirar onde está a man, porque non sei onde está. Non teño que buscarme a man, utilizo a vista para buscarme a man. Está aí. Bueno, a man dereita, por exemplo. E unha vez que a detecto, que a vexo, a vou movendo, guiándome coa vista. Por eso decido de rascarse aquí a caluga, non? Porque como queda para atrás non a vexo. A non ser que teña un espello. Podía ir a buscar un espello para ver por onde vai a man agora. Ou podo rascarme contra a parede, a man e a caluga, e así sei onde están os dous, non? E vou así e xa me rasco. Bueno, me rasco directamente coa parede, non? Como estamos falando coa man, mirad esta historia. Esta percepción da posición do corpo no espazo é extraordinariamente importante e estades usando sempre, a usamos continuamente, pero, como decía, non existen normalmente enfermidades que afecten a este sentido. Non sei realmente cal é a razón de que sexa tan resistente a modificacións. E por eso ni siquiera somos conscientes de que o temos, non? Ni siquiera Aristóteles se parou a reflexionar sobre este tema. Dentro destas reflexións evolutivas, o sistema, ademais de guiar a contracción dos músculos para producir un comportamento, pois nos últimos iba a calcular cantos millóns de anos, pero na evolución de todos os animais foi adquirindo propiedades que son tamén comuns a prácticamente todos os animais. Por exemplo, unha propiedade extraordinaria que tedes, supoño que tedes, é a capacidade de predicir o futuro. Como vedes isto? Estou empezando a decir babecadas, non? É alguén aquí que de predicir o futuro? Estou entrando no campo das pseudociencias, así. Bueno, eu teño aquí unha ferramenta. Casi teño. Bueno, isto é un aparato que permite detectar a capacidade de predicción do futuro. É bastante espectacular. A ver, Alba. Ti predice o futuro? Non. Seguro? Sí. Alba di que non é quen de predicir o futuro. Pero con este sistema, é un sistema, como vedes, moi avanzado, pintado de amarelo, para que se vexa ben. A ver, colle o cacharro este. Sí, predice o futuro, non a vou. A ver, bueno, tamén depende de como tire, pero a ver se o colles, vai. Vale. Espectacular, ¿viste? Mirade a movida. Fixádemos nos brazos, nos antebrazos e nas mans de Alba. Comeza a mover todos esas partes do seu corpo e esos músculos no momento de agarrar este artefacto ou antes? A ver. Bastante antes, ¿no? Como podedes ver. Esa é a predicción a que me refiro, unha predicción do futuro inmediato. Non estaba falando de estupideces pseudocientíficas, de outro tipo de prediccións. Aquí temos un exemplo do mesmo. Este tenista nos sirve para explicar o asunto. Como vedes, está a piques de darle un raquetazo a esa pelota. O que está facendo o seu sistema nervioso é algo extraordinario, porque aquí dentro
Por exemplo, a partir da información que está obtendo únicamente pola vista, a partir da información que detecta da trayectoria e da velocidade da pelota, está facendo unha predicción realmente extraordinaria, que está enviando ordes de contracción a un mogollón de músculos. Realmente non sei se lle queda algún músculo sin contraer este tipo, porque mirade como está, non? Movendo músculos do tronco, das pernas, dos brazos, bueno, todo. Por aí. Está facendo unha predicción, é tan extraordinaria esta predicción que ni siquiera hoxe en día somos quen de construir un robot que faga eso, non? Que o faga tan ben. Pero é algo que fagan moitísimos animais. E que non ten máis remedio que producirse no desenvolvemento evolutivo, non? Esta capacidade de predicción está claro que está moi claro como xurde, non? É como moi evidente, bueno, como moi evidente. Podemos pensar nun ancestro noso dos seres humanos, pero de hai, eu que sei, 10 millóns de anos, que está así descansando plácidamente na base dunha montaña. E que mira para arriba e ve que ven un pedrolo enorme caendo pola montaña abaixo, non? Pola ladeira abaixo. Entón, aí ten esencialmente dúas opcións, non? Mira para arriba e se vendo o pedrolón e ten dúas opcións. Quedarse así e dicir, mira, un pedrolo. Ou, a outra opción é apartarse rápidamente. Todos vos sodes descendentes dos que se apartaron, porque os que non xa foron filtrados pola selección natural, non? Si resulta que a capacidade de tomar esa serie de decisións está en certa medida determinado pola dotación xenética, eso vai a manterse no que é o noso acervo biolóxico, e por eso fomos desenvolvendo esta capacidade con toda iba a decir con toda naturalidade, pero bueno, pero eso fai tamén unha mosca, non? Sabedes cazar moscas? Cando ides cazar unha mosca, bueno, cazar moscas é unha técnica especial, non? Se isto é unha mosca, cando ides a cazar unha mosca, para a mosca, a vosa man é o pedrolón este que ven, non? Para baixo. E normalmente, a mosca escapa perfectamente. É dicir, fai a mesma predicción. A fai moi ben. Para desenvolver a técnica de cazar moscas, nós temos que facer unha metapredicción. Unha predicción da predicción da mosca. E como a mosca sempre vai facer a mesma predicción, nós podemos ser máis espabilados e facer a metapredicción, non? Facer esa historia. Bueno, como digo, isto de ter a capacidade de predicir o futuro non é ninguna novidade, pero o que sí que é máis específico dos seres humanos, o que sí que se foi desenvolvendo con máis refinamento, non en todos os animais, sino únicamente nalgúns e con máis contundencia nalgúns mamíferos, que os seres humanos somos especialistas, é a capacidade de ter unha memoria especial para almacenar movimentos aprendidos. E me explico. Me explico como. Isto me sirve porque eu pensaba en algún tipo de movimento así un pouco complexo, pero que non o fagamos de nacemento, non? Por exemplo, Alba, ti iso de coller un artiluxo de esos comas xa sabes desde sempre, non? Todos vos sabedes, non? É algo que nacemos. Pero darlle voltas a estes cacharros, deixademe quecer, darlle voltas a isto é algo que temos que aprender, non? Requiere un aprendizaxe, igual que o aprendizaxe, por exemplo, de aprender a andar en bici, ou estou aprendendo ainda. Igual que o aprendizaxe de aprender a hacer surf, andar en bici, darlle unha volta a unha tortilla, ou que sei, cosas así. O interesante é que, por exemplo, agora mesmo, eu non teño nin idea de que tipos de contraccións musculares estou facendo. Ou cando se aprende a andar en coche, inicialmente, voluntariamente, temos que regular as contraccións de determinados músculos. Pero chega un momento en que aprendemos a facer eso e xa se fai de forma automática. Bueno, pois aquí pasa algo realmente rechamante en como está organizado o sistema nervioso dos seres humanos, e é ese. Vos decía que temos 86.000 millóns de neuronas, que se vos morren unha por segundo, pero non pasa nada porque hai de sobra. Destes 86.000 millóns de neuronas, 70.000 millóns, é dicir, eso é algo máis do 80%,
Están aquí, non están nesto que se chama cerebro, están aquí. Esta parte que se chama cerebelo, que tedes aquí abaixo. Isto tivo que ter unha gran importancia en toda a nosa historia evolutiva, porque resulta que o cerebelo encárgase de producir movimentos con precisión e, por decirlo de alguma maneira, con elegancia, por decirlo así, movimentos con precisión, que é moi importante para, por exemplo, a manipulación de ferramentas na historia evolutiva do xénero Homo. E, por outra banda, o cerebelo é onde almacenades todos os movimentos aprendidos que tedes automatizados, como eso acabo de facer eu de darlle voltas aí. Así que tivo que ser moi importante como para que máis do 80% das neuronas estén aí. E, sin embargo, cando se fala do sistema nervioso, de maneira errónea, se utiliza a palabra cerebro, que está indicando únicamente unha parte moi concreta. Son menos de 15.000 millóns de neuronas as que tedes no cerebro, esta parte tan grande. Pero bueno, é a máis reciente esta que está aparecendo agora, e é importante. E isto para que sirve? Para que sirve entonces o cerebro? Esta parte máis novidosa. Sirve para moitas cousas, donde se xestionan as vosas percepcións sensitivas, en donde se decide, se toman as decisións comportamentais e se decide que músculos se van a contraer. Eu escollendo algo que me apetecía contar, é onde se produce unha representación interna do mundo exterior. E isto entra nun campo que ten moitas connotacións filosóficas e que se podería dar unha charla de 3 horas solamente sobre esta historia relacionada coa filosofía. Me vou parar aquí nun pequeno detalle. Cada un de vos produce unha representación interna do mundo exterior que nos axuda a tomar decisións, a tomar todas as decisións no noso comportamento. E o que supoño que xa tedes claro, ou debedes ter claro, é que o mundo que construímos, o mundo que estades a percibir agora, o que estades a ver, o que estades a escoitar, e o que estades a percibir con calquer sentido, é unha construcción, é unha recreación, porque nós non temos acceso ao mundo físico que hai fora. De feito, desde unha posición filosófica extrema, non podería asegurar que agora mesmo non somos un conxunto de sistemas nerviosos envasados, controlados por unhas máquinas que están facendo que teñamos esta ilusión de que estamos aquí. Eso, desde unha filosofía extrema, non se pode asegurar, pero bueno, vamos a supoñer que non é así, ¿no? Que isto é real. Así. Bueno, quero decir que é unha construcción, e é moi evidente, ¿no? Porque os sensores que tedes, os sentidos non están captando todo o que hai por aí, ¿no? Por exemplo, o sistema visual non capta todas as longitudes de onda. Sabedes que, por exemplo, as cores dependen de distintos tipos de longitudes de onda da radiación electromagnética da luz. Si iso tedes claro, ¿no? Por exemplo, si un obxecto como esta parede reflicte todas as longitudes de onda, o percibimos como blanco. Si absorbe todas as longitudes de onda, todas son as longitudes de onda do rango que detecta a nosa retina, a percibimos como negro. Si, por exemplo, reflicte as longitudes de onda, absorbe as longitudes de onda vermellas e verdes, pero reflicte as longitudes de onda cortas, o vemos como azul, como a tua historia. Ou, bueno, así, non? Ben. Eso pasa coas cores e pasa con calquer tipo de percepción. Non temos a capacidade de coñecer como é o mundo real que hai aí fora. Estamos sempre facendo unha demostración. Hai un montón de maneiras de amosalo. É moi fácil, por exemplo, con percepcións visuais como esta. Se mirades para esta imaxe e a percorredes coa mirada, moitos de vos seguro que percibides que hai como un movimento nesta roda. Pero ese movimento, esta imaxe é estética de todo. Ese movimento está ocurrindo dentro dos vosos, dentro da vosa cabeza. Outro exemplo moi claro, Edward Adelson é un científico que se dedica a investigar a percepción das cores. Este señor. Podedes poñer en Google Edward Adelson, vedes esta imaxe, a imprimides con unha impresora así de boa calidade, e ides ter exactamente esta imaxe, onde vedes que A forma parte dos claros ou dos oscuros. E o cuadrado B, todos estamos de acordo, ¿no? A non ser que alguén de nós teña algún tipo de problema na visión, imos percibir que A
e ve son distintos e que estes forman parte dos claros onde aquí estando aí a sombra e tal. Sin embargo, desde o punto de vista da longitude de onda, da cor que ten cada un destes cuadrados son exactamente idénticos, non hai ninguna diferencia. Que está pasando aquí? Bueno, aquí o único que fixen foi quitar o contorno, puxen así tapei con blanco. O que está pasando aquí é que o vosso sistema nervioso, a vosa percepción sensitiva consciente, cando decide asignarlle unha cor a un punto no espazo, non ten únicamente en conta a longitude de onda dese punto, sino que ten tamén en conta as longitudes de onda do contorno, de todo o espazo, porque hai conexións neuronais laterais. Entón, isto que realmente é así, cando poño un contorno neutro, se modifica. Si imprimides esto, como os digo, podes imprimilo e simplemente con as tixeiras o recortadas. E ides ver que son os mismos. E isto é máis espectacular, este exemplo. Estas cruces que hai aquí no medio, nestes cilindros de cores, se perciben, pola maior parte da xente, se perciben de formas distintas. Esta de que cor a percibides? Esta de aquí, a parte central. Eu percibo unha especie de azul grisáceo, pero tamén vai depender un pouco. Este é un problema tamén filosófico, que neurocientífico e filosófico, que é un problema dos cuales realmente non temos, son percepcións subjetivas que non temos maneira de definir, non? Non teño maneira de definir unha persoa cega de nacemento en que consiste a cor vermella ou a cor verde. A verdez do verde e a vermellez do vermello, a azulez do azul, non teño maneira de contarlo a alguén que nunca percibiu as cores. Entón, bueno, eu aquí percibo isto como azul grisáceo. Esta cruz, a do medio, amarelo. Bueno, a maioría percibimos eso. Sin embargo, son exactamente idénticos. Estas cruces son exactamente da mesma cor, a cruz do centro. Pero as percibimos distintas porque teñen un contorno distinto. E ademais, non son idénticos, sino que non teñen cor, son grises. Son dúas cruces grises. Eu aquí non estou facendo ningún tipo de truco, non ten sentido, non? Sería un pouco estúpido pola miña parte. Mira, vos vou abrir aquí a presentación en PowerPoint, a ver se veréis. Estábamos vendo esta imaxe, non? Eu aquí o que fixen, bueno, temos antes esta, non? Esta. E logo vos amosei esta. Aquí o que fixen foi, con esta mesma imaxe, a partir desta, eu fixen uns recuadros blancos, vou apartalos. Así como un recorte para que se axustara perfectamente a esas cruces, non? Vou ir apartándoos para que lle xades as tripas á presentación. Entón, no momento en que aparto isto, na vosa mente, na vosa percepción consciente, aquí aparece un amarelo e aquí aparece un azul que realmente vou tapar. Vou darle para atrás agora a esto. Aparece un amarelo e un azul que non existen en ningún lado, só existen dentro da vosa cabeza. Bueno, isto era o que quería comentar. Despois, se teño tempo, vos poño, non sei se terei tempo, porque este tipo de construccións sensitivas ocurren con todos os sentidos. Incluso... ¿Puedes dar una pausa a mi Incluso por sentido auditivo hai unha ilusión moi interesante que se está por la pena. Mirad un comentario máis. Nós somos unha especie de animais que temos un rango sensitivo, que percibimos, por exemplo, agora se saídes a corretear alegremente polos prados, que está chegando a primavera, non creo que mañá para de choque. Bueno, pues tedes estas margaridas e nós percibimos, temos un rango sensitivo específico e percibimos estas margaridas así. Pero outros animais teñen outro rango sensitivo. Por exemplo, as abellas do mel ven a cores. Para mirar os exemplos. Esos bichiños así tan pequenos ven a cores. Cal é a razón da existencia de flores de distintas cores, entonces? Para facer ramilletes cando estamos namorados? No, a razón evolutiva da existencia de flores de distintas cores é atraer de maneira diferencial distintos animais polinizadores, sobre todo insectos. De maneira que os insectos, estes pequenos insectos, por exemplo, as abellas do mel, ven de maravilla cores, non? Non sabemos como é a súa percepción interna, pero teñen sensores
teñen receptores que teñen un rango moi similar ao noso. Ademais, o rango é tan similar ao noso que nós, os seres humanos, podemos gozar das flores, agora, das cores das flores na primavera, porque realmente están pensadas para estes animais, non para nós. Pero como o rango se solapa, o que ocurre é que o rango dunha abella do mel e o rango dos seres humanos está ligeiramente, non é idéntico. Nós percibimos entre cores vermellas, que son longitudes de onda cortas, e cores azuis, violetas, que son, as cores vermellas son longitudes de onda longas e as cores violetas longitudes de onda cortas. Por qué? E as abellas do mel teñen ese rango así modificado, corrido. Entón, non percibimos vermellos máis oscuros, que podemos percibir nós, pero sí que percibimos o ultravioleta. De tal maneira que hai moitas flores que teñen debuxos en ultravioleta. Se lle facemos unha foto a estas mismas margaridas, pero con un filtro ultravioleta, aparece isto. Aparece marcada con máis detalle a pista das demais, vedes? Son as mismas flores, pero están tomadas fotografías con distintos filtros, igual que estas, ¿no? Esto é utilizando un filtro que se chama de luz visible, que utilizamos os seres humanos, pero se reproducimos o sistema de detección dunha abella, pois isto é o que sale. Entón, a pregunta que ten tamén toques filosóficos é cal é a flor verdadeira, esta ou esta? Cales son as de verdade? Son dúas construccións distintas que se fan en distintos sistemas nerviosos. E a flor verdadeira, pues realmente depende de... Isto é moi galego a historia. A flor verdadeira depende de que características estamos a falar. Porque estamos a falar da cor da flor, eso, pois, depende de que rango do espectro electromagnético este sendo detectado por un sistema nervioso concreto, non? Bueno. Hai unha película moi interesante que se chama Matrix, que explora esta historia. Explora como nós estamos recibindo información a partir de sistemas sensoriais, pero o que construímos aquí depende do sistema nervioso en concreto, non? Mirad, vou dar un paso máis para centrarnos un momento en onde estábamos. Estaba facéndovos algúns comentarios relacionados co proceso evolutivo e fui complicando cada vez máis a cousa ata chegar a cousas que facemos únicamente aos mamíferos, e agora vos comento unha propiedade que temos exclusivamente os seres humanos modernos, os Homo sapiens, ata onde sabemos. Non hai absolutamente ningún outro animal que coñezamos entre todas as especies que están neste planeta que poida facer isto. E é o seguinte: a partir da representación interna que, como vos digo, construímos no cerebro, e a partir da extraordinaria capacidade que temos de memoria, os humanos somos os únicos que podemos ou que temos a capacidade do que se chama, aquí lle chamo pensamento simbólico, pero lle podo chamar creatividade ou invención ou de moitas formas. Vou parar un momento co pensamento simbólico, porque, insisto, non hai ningún outro animal que faga isto nin que se aproxime. O salto é cualitativo, é un salto moi grande, non? Resulta que os humanos temos unha facilidade innata para pensar en cousas que van máis alá do momento presente, do aquí e do agora. Todos os animais, sabedes que os animais se comunican, entre sí teñen sistemas de comunicación máis ou menos complexos, pero todas as cousas que un animal lle comunica a outro animal fan referencia, salvo algunha excepción, que sempre hai algunha excepción, fan referencia ao instante, a ese momento e a ese espazo concreto. Pero nós podemos reflexionar sobre o pasado, podemos elaborar plans de futuro e podemos pensar en cousas que non existen. Podemos construir, no sistema, na historia da cultura dos seres humanos, pois construímos moitas cousas que non existen a partir desta capacidade, non? Eu que sei, sistemas económicos, religións, Bob Esponja, eu que sei, un montón de historias. E o facemos con toda naturalidade. Mirad vedes esta foto? Este rapaz que parece que ten un problema psiquiátrico porque está nun cabalo que non existe. Pero todos, sin que teñamos ningún tipo de conflicto interno, temos esta capacidade completamente naturalizada, a capacidade de vivir nun mundo de símbolos. E como digo, é un paso cualitativo moi importante. Este rapaz está aí cabalgando nese corcel, e todos nós, pois, sabedes que
ademais, cando somos máis novos, o facemos con moita máis naturalidade, incluso que despois non temos conflictos entre os mundos inventados e o mundo supostamente real. A todo isto é un aprendiz, son profesionais. Mirade que cabalos teñen aquí. Teñen que construir máis mundo, non? Estos son profesionais do pensamento simbólico. E todos nós somos profesionais do pensamento simbólico. Dando un paso máis, pensando cal é a capacidade máis extraordinaria dentro do pensamento simbólico que temos os humanos é a linguaxe. A linguaxe é un tipo de pensamento simbólico que nos permite facer algo que, claro, se os humanos somos os únicos que temos pensamento simbólico, calquera cousa que fagamos coa linguaxe tamén será única, non? Entre os humanos. E a ver como... Bueno, despois vou afondar dentro dun rato, dentro dun anaco máis nisto, pero nos permite facer algo que ningún animal fai, non? Que é transmitir con moita precisión o que está pasando pola mente de cada un individual a outras mentes. Eu, por exemplo, agora mismo estou facendo literalmente un implante mental en todos vos. É dicir, a secuencia de pensamentos, que é unha secuencia de palabras ordenadas gramaticalmente que está fluindo pola miña cabeza, eso é algo personal meu, que está dentro da miña cabeza. E, sen embargo, en virtude desta capacidade da linguaxe, é eso que todos vos estades a percibir como que me estades a escoitar. Estou implantando o meu pensamento en todos vos. Imaginade a capacidade que tivo este ao longo da existencia dos seres humanos, sobre todo nos últimos 300.000 anos, para o desenvolvemento da nosa cultura e das nosas sociedades. Agora reflexiono un pouco máis sobre isto. E antes de rematar nesta última parte, vou ir meténdome así desde distintas vías con esta capacidade da linguaxe do pensamento simbólico, pero quero entrar desde un punto de vista evolutivo e de desenvolvemento. E me explico. Quero comentar algún detalle sobre esta capacidade que temos da linguaxe, pero falando un pouco de como de alguna característica que temos os humanos, alguna característica biolóxica que foi esencial para o desenvolvemento desta capacidade. Bueno, agora vedes. Mira, isto é a evolución. Ou a evolución, máis que a evolución. Estas son distintas especies de humanos, desde aquí. Isto é Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens neanderthalensis. Bueno, hai distintos nomes. Os neandertais, que estos somos nós. Este gráfico non é correcto de todo, pero para o que quero explicar me sirve. Vedes que hai algo evidente, e é que nos últimos 10 millóns de anos, ou se queramos poñer para atrás, da igual, pois realmente durante moitos millóns de anos nos primates o tamaño do que se transportaba dentro do cráneo non variaba moito, non variou moito. Sin embargo, no linaxe que conduce aos Homo sapiens, nos últimos 2 millóns de anos hai algo que é moi rechamante cando se estudia dentro da paleoantropoloxía. É que hai un aumento enorme do encéfalo, un aumento grande desta parte do sistema nervioso. Pero é tan grande como que se triplica. Pasamos de ter menos de medio litro a ter litro e medio, non? De capacidade. E isto deu lugar, claro, e que ten isto que ver coa linguaxe? Agora, ten moitísimo que ver, non? E coas vosas capacidades cognitivas, porque aí hai moitas máis neuronas que nos sirven para todo o que podemos facer agora. Pero hai un detalle que queria comentar, que ten que ver coa linguaxe, e é que, como nos volvimos cabezóns, isto tivo unha consecuencia moi interesante no parto. Isto que estades a ver aquí, de mirar como pode estar relacionado o parto coa capacidade de linguaxe e coa capacidade e co desarrollo dos seres humanos. Isto que estades a ver aquí é o parto dun humano. Por unha representación. Estos son os osos da pelvis femenina. Isto é a cabeza do bebé que está nacendo como vindo hacia vos, así ras. E como vedes vai dando, ten que ir dando un xiro. Vedes que vai así xirando. Aquí se ve de lado. Estos son os osos da pelvis femenina, esta é a columna vertebral, e este é o bebé
nacendo, que ten que dar unhas voltas algo complicadas. É dicir, como seres humanos nos volvimos cabezóns, porque temos un cabezón considerable, isto deu lugar a que o parto nos seres humanos sexa complexo, sexa complicado, ata o punto de que o bebé ten que facer unha rotación para ir salvando os distintos obstáculos que están formados polos osos da pelvis femenina. É o que se chama o canal do parto. Isto non pasa noutros animais, nos nosos parientes próximos, isto que é? O chimpancé non pasa. No chimpancé, o bebé sale así escopetado, sin ningún tipo de problema. Pero non pasa, non o sabe. Entón, mirad, desde o punto de vista evolutiva, aquí se plantexa un dilema. Isto é o que se chama o dilema obstétrico, e consiste no seguinte. Bueno, nos vimos cabezóns, a cabeza do bebé entra así bastante axustada polo canal do parto, pero cal é a razón de que non se modificase a arquitectura da pelvis femenina? Porque podía haber, se existe un problema, e dá lugar, por exemplo, a que os nosos ancestros tivesen un corte infantil importante. Existe un problema, a arquitectura da pelvis podía ensancharse e facilitar a historia, pero que isto non ten ocurrido ao longo dos últimos 5 ou 7 millóns de anos, porque a arquitectura da pelvis é tamén fundamental para manter a postura erguida e o bipedismo. E a postura erguida e o bipedismo foi tamén esencial para o que somos hoxe en día, porque isto liberou as mans e permitiu que nos volvésemos animais que manexan todo tipo de ferramentas coas mans. Bueno, hai un montón de cosas entrelazadas. Total, que hai un dilema obstétrico que consiste en, por un lado somos cabezóns, e por outro lado non podemos cambiar a arquitectura da pelvis. Isto como se soluciona? Cal é o resultado evolutivo desta historia? Pois sabes cal é o resultado evolutivo? Que os seres humanos nacemos a medio cocer, nacemos cando estamos aínda a medio desenvolver, e sobre todo cando o sistema nervioso aínda non creceu tanto como para non poder sair. Isto dá lugar a algo que, inda que isto se chama, somos altriciais, o término técnico é que somos uns animais altriciais. Hai máis animais altriciais na natureza. Os paxaros, por exemplo, moitos son altriciais. Pero dentro dos nosos parientes primates e dos mamíferos non é nada común. Isto dá lugar a que o sistema nervioso en todos nós, na nosa especie, en vez de desenvolverse primeiro dentro da nai e despois sair ao mundo, desenvolvese en gran medida fora da... así, unha vez que se produce o nacemento. E a principal consecuencia, unha delas, é que cando nacemos somos uns bichos completamente desvalidos. Non podemos valernos por nos mesmos. Non sei, seguro que tedes visto algún de vos nunha granxa, pois, un cabalo, un recén nacido, unha vaca, un xato. Tedes visto? Probablemente. Estos animais vou baixar o volumen. Un poltrino destes, aos poucos minutos están movéndose, minutos, non dentro de 3 anos, non. Aos poucos minutos está camiñando por aí. Sin embargo, todos nós precisamos dun cuidado intensivo do noso contorno, dos nosos parientes, os que fosen, dos nosos pais ou de outros seres humanos, para poder desenvolvernos. E isto, que en principio pode parecer un gran problema e unha injusticia evolutiva, pois deu lugar a algo que se convertiu nunha gran virtude. É que, como vos decía, como vos decía, o sistema nervioso de todos nós se formou non dentro do espacio sideral do corpo da nai, non? É que é esencial, sino no espacio sideral do mundo exterior, nunha interacción intensísima, nunha interacción cultural intensa co noso contorno. E é aí, precisamente, neses primeiros meses de vida, nos primeiros anos, cando esa interacción dá lugar a que se produza, ainda non se sabe moi ben como, a nosa capacidade de linguaxe. É dicir, somos unhas máquinas que construen esa capacidade de linguaxe dentro dese período que temos porque nacemos, como, por decirlo de alguma maneira, antes de tempo. Non sei se me estou liando moito, pero vedes a movida, non? É unha movida
Bueno, aquí hai distintas teorías, pero é un paso importante. Non me quero liar moito, vou a falar un pouco máis, pero paro por si tedes preguntas ou comentarios antes das 2:25. Mira, este é para que vexades o que pasa no desenvolvemento do noso sistema nervioso. Este é o momento do nacemento. As neuronas, os 86.000 millóns de células que tedes, o momento da vosa vida, cantas máis neuronas, en que tedes máis neuronas, é ao pouco tempo de nacer. É cando as tedes todas. A partir de aí van morrer. É dicir, cando hai unha reunión familiar, a persoa da familia que ten máis neuronas é a máis pequena que este por aí por a casa, por o teatro. A máis pequena. Isto é que corre, Violeta. Isto é o crecemento das neuronas. Despois as neuronas cambian de lugar, migran, pero siguen pasando moitas cousas. Se van producindo o que se chama a mielinización, que é unha cuberta que recubre as prolongacións das vosas neuronas para que aumenten de velocidade, bueno, etc. E pasa algo extraordinario, e é que nos primeiros meses e anos de vida temos máis neuronas e máis conexións entre elas das que imos ter nos seguintes anos. Hai como o doble de todo. É preciso que exista o que se chama, en términos neurocientíficos, se chama así unha poda neuronal. Hai que eliminar gran parte das conexións e gran parte das neuronas. Este é o que representa este dibuixo. Bueno, isto é un dibuixo de bastante mala calidade, pero o que se representa aquí son neuronas. Estes manchóns son o núcleo da célula, bueno, o núcleo non, é o corpo principal da célula, e despois están as prolongacións. Entón, nos primeiros meses de vida aumenta muitísimo as prolongacións que emiten as neuronas. Aumenta muitísimo os números de contactos que establecen entre sí, que se chaman sinapses. Controladas as sinapses, verdad? Ben. Pois, mirade, entre os 3 e os 6 meses de vida e os primeiros anos aumenta muitísimo, pero despois tamén desaparece. Hai como primeiro un crecemento exponencial e despois, dependendo de como sexa a vosa vida, por exemplo, de que lingua ou linguas maternas se falen e de que interacción teñades co medio, se van a eliminar unhas conexións ou outras conexións. Pois, nestes primeiros meses de vida é cando se fixan os fonemas da vosa lingua. No primeiro ano de vida, moito antes de comezar a falar, é cando se queda fixado dentro do vosso sistema nervioso os sons da vosa lingua. Non sei cantas linguas manexades, pero seguro que cando menos dudas no noso contorno. A inmensa maioría da xente do planeta manexa máis unha lingua porque hai como 6.000 linguas no planeta e hai un montón de interaccións entre os distintos povos. Pois mirade, os fonemas en galego temos 28 sons aproximadamente, non sei se hai por aí, 28 sons. Manexamos 28 fonemas. Noutros idiomas así no noso contorno por aí tamén, 20 tantos. Hai linguas con 100 e pico fonemas e outras que se manexan con 10 fonemas. Pero os fonemas da vosa lingua materna ou das vosas linguas se quedan fixados no primeiro ano de vida. Despois, se escoitades linguas novas con fonemas novos, non vades a ter a capacidade de fixalo. E poño aquí un exemplo dos xaponeses, que é bastante coñecido. Cando sodes pequenos, Alba, te chan chamando. Todos cando nacedes, non sei se alguén sabe falar xaponés. Non. Bueno, todos cando nacemos temos a capacidade neuronal para aprender, para captar calquer fonema de calquera lingua do planeta. Pero ao cabo dun ano nos quedamos únicamente cos fonemas que se falan no noso contorno. E, por exemplo, este é un bebé xaponés. Cando no primeiro ano da súa vida, nos primeiros 6 meses, se no seu contorno se utilizan palabras que diferencien o noso fonema R, por exemplo, de rato, L, de lata, pois, cando sexa adulto vai saber diferencialos. Pero en xaponés non existe esta diferencia que temos nós. Precisamente por eso,
cando son adultos, non diferencian estes dous fonemas, o R de rato e de lata, non é que non os saiban pronunciar, non? Que digan jamón selado. Non é que non os saiban pronunciar, é simplemente que non perciben a diferencia. E iso nos pasa a todos con outros fonemas de outras linguas. Por que me estou parando con iso? Porque eso pasa nese período en que están as neuronas establecendo conexións e que se produciu precisamente porque está ainda formándose fora da cabeza. Cando chegamos aos 2 anos, 3 anos de vida, é cando se produce a... Non sei cando empezastes a falar, máis ou menos cando tiñades entre 2 e 3 anos de vida. Hai persoas que falan máis tarde, que se retrasa bastante, e que pode non ser un problema, pero bueno, entre os 2 e os 3 anos de vida é cando se produce unha explosión e nos lanzamos a falar, e ademais, sabedes que pasa? Que nos lanzamos a falar sin ter prácticamente erros gramaticais. Iso é bastante rechamante e é un problema dentro da lingüística e do estudo do desenvolvemento da linguaxe. Non se sabe moi ben como facemos. Pero esta rapaza que ten aquí esta foto é unha rapaza de 2 anos e medio, fala sin erros gramaticais, non? Igual que calquera de vos, a maioría, cando tiñades 3 anos, máis ou menos. Se podía interaccionar con vos sin ningún problema. E, sin embargo, a unha persoa de 2 anos e medio, 3 anos, que podes falar, e, no, hola, que tal, toma, aquí tes este lápiz, píntame con ese lápiz unha bolboreta. Te entende perfectamente, te responde, mira que si, mira que lápiz vou pintarche unha bolboreta. O que vai pintar é unha mamarrachada irrecoñecible, non? Non sei se tedes visto os dibuixos dunha persoa de 3 anos, pero son patentemente malos, patentemente somos, bueno, malos. Creativos, sí, pero o que quero decir é que unha capacidade tan complicada e difícil de estudar e de coñecer como producir unha lingua con unha gramática concreta, a dominamos con 3 anos, con 3 anos ainda non somos que de pintar unha bolboreta, porque o control dos músculos das extremidades distais que nos permiten agarrar un lápiz e movelo con precisión non termina de desenvolverse ata que temos uns 5 anos de idade. Entón somos inútiles, poderosamente inútiles para mover os dedos con precisión e, sen embargo, podemos falar. Podemos falar e, en paralelo, vai producíndose outra cousa, non? Non sei de cando é a vosa lembranza máis antigua, ou o primeiro que lembrades da vosa vida. Pero está máis ou menos relacionado no tempo co momento en que comenzastes a falar dunha maneira gramaticalmente ordenada, porque a idea é que precisamos as palabras organizadas dun xeito coherente para fixar os nosos pensamentos. Iso está relacionado co feito de que antes de comenzar a falar non temos unha organización mental que nos permita eso, fixar os pensamentos, e ademais non temos tampouco a arquitectura neuronal que o permita, de maneira que as nosas primeiras palabras están máis ou menos, palabras organizadas, están máis ou menos organizadas sintácticamente, están máis ou menos relacionadas co momento que lembrades tamén da vosa vida. E aquí entro noutra gran capacidade que temos os seres humanos, que tamén é extraordinariamente, bueno, neste caso cuantitativa, non cualitativa, cuantitativamente distinta das de outros mamíferos. E a nosa capacidade de memoria, temos distintos tipos de memorias, pero ahora me refiro á memoria autobiográfica, a da vosa vida, que está relacionada, como digo, con isto. Temos un cabezón enorme, gran parte desas neuronas están dedicadas ao almacenamento da memoria autobiográfica, e ademais, bueno, aquí non me quero complicar moito, as neuronas tamén fan outras cousas, é dicir, unha mesma neurona pode facer varias cousas de xeito simultáneo, pero unha das razóns de que teñamos este gran cerebro, xa non digo encéfalo, sino cerebro, esta parte amarela, é ter neuronas suficientes para coller a memoria. Unha persoa da vosa idade manexa aproximadamente entre 40.000 e 50.000 palabras. Poden parecer moitas, pero é o que tedes metido na cabeza máis ou menos. Podedes comprobarlo abrindo un diccionario de varias decenas de miles de palabras e xa veredes como
a gran maioría a coñecedes, aunque non a utilicedes de xeito habitual. Entón aquí me quero parar un momento para rematar, e vou a rematar xa. Comento algo sobre a linguaxe e remato por se tedes alguna pregunta. Quero comentar, entón, como se almacena na memoria todo isto, non? Temos que almacenar na memoria, precisamos a nosa memoria autobiográfica para, aquí estaba sentándome na lingua, pero cando comecei a charla, lembrade que dixen que é precisamente a vosa memoria o que permite que vos recoñezades no espello ao día seguinte, e que precisamente, cando morren as neuronas que sustentan a memoria, como na enfermidade de Alzheimer, desaparece o vosso eu, non? A vosa percepción consciente. Entón, quería facer un comentario sobre que é a memoria, como se almacena eso, ou que se sabe hoxe en día deso. E hai distintos niveles de precisión. Vou facer un comentario moi xeral. Isto é unha neurona. Lembrades o dibuixo inicial azul de moitas neuronas conectadas entre sí, que era un Cristo bendito así de moitas cosas. Eran neuronas con moitas ramificacións. Ben, aquí estamos vendo unha única. Isto é un experimento en donde se colleu un cacho de sistema nervioso, pero hai técnicas que permiten teñir con colorantes específicos dentro de todas as neuronas que hai nun trozo de tecido unha única neurona. É o que estades vendo en azul. En este experimento utilizouse outro colorante distinto para que aparecesen pintadas as sinapses desta neurona, que sabedes que as sinapses son os lugares de interacción, verdad? Hai sinapses de distintos tipos, pero agora vou falar únicamente das sinapses químicas, porque hai outros tipos de sinapses. Entón, cada punto vermello que tedes aquí é unha sinapse que está recibindo esta neurona. E isto é únicamente a parte central da neurona. Lembrade como son as neuronas de ramificadas. Entón, esta neurona está recibindo moitísimas conexións de outras neuronas. De feito, cada unha das vosas neuronas pode recibir dúcias de miles de sinapses. Unha única neurona pode recibir moitas dúcias de miles de sinapses. A memoria considérase que consiste no establecemento estou buscando metáforas axeitadas antes de falar desta. Esta é a primeira imaxe que puxo nunha charla que diga hai pouco, que se chamaba "Que pasa no cerebro cando miramos as estrelas?". E entón me sirve a metáfora. E queria utilizar outra antes. Cando varias neuronas se conectan entre sí, forman unha especie de constelación entre elas, e unha constelación determinada sería unha especie de lembranza determinada, por decirlo así. Pero utilizo esta metáfora, é o mismo. Esta é unha imaxe do cero. Non sei se hai alguén aquí aficionado á astronomía. Aquí, bueno, isto é o ceo que vemos desde aquí. Desde aquí, con unha cámara de fotos a deixades aberta durante 20 segundos, e usades. Isto é Andrómeda. Aquí hai unha constelación que podes ver esta noite. Se sabedes para onde mirar, esta noite vai chover. Pero que, bueno, mañá xa non chove. Entón, como dicía antes. Esta, Casiopea, controlades Casiopea. Bueno, está por aí, esta W que está aquí. Entón, quería utilizar esta misma metáfora. Os humanos utilizamos, somos moi propensos a conectar cousas na nosa mente, e por eso sempre somos propensos a ver as estrelas como conectadas entre sí, e nos inventamos as constelacións, estas conexións entre neuronas. E algo similar ocurre cando se afianza unha lembranza na memoria. Por exemplo, se eu miro para esta estrela de aquí forma parte de Casiopea, chamase CAF ou Beta Casiopea. Se miro, pues, a luz desa estrela vai incidir na miña retina, e se coñezo a estrela, pois vai a evocar o nome desa estrela, non? A lembranza e o coñecemento desa estrela. E que pasa? Bueno, pues que se me activa un grupo de neuronas na parte occipital, que é onde está a corteza visual. Ese grupo de neuronas vai a establecer contacto e vai a producir a súa vez a activación dun grupo de neuronas nunha zona que está relacionada co acceso ao léxico, e ademais, se digo a palabra, se digo o nome desa estrela,
pues se me activa outro grupo concreto de neuronas. Ben, pues mirad, para cada concepto que tedes almacenado na memoria, a idea da neurociencia actual é que se forman constelacións de interaccións entre neuronas. E a ver se explico este dibuixo. Non quere decir que estas neuronas estén permanentemente conectadas entre sí, porque non están, porque as sinapsis químicas, as neuronas están físicamente separadas. O que quere decir isto é que no momento en que se activa un grupo concreto de neuronas, neste caso na cortiza visual, eso induce a activación de unha constelación concreta, porque hai sinapses que están máis reforzadas ou que facilitan o fluxo de información respecto a outras. Non sei se me estou liando, pero da igual, olvidad de todo isto. Unha lembranza sería a activación dunha constelación concreta de neuronas. Esa sería a mensaxe. É espectacular porque agora temos técnicas que nos permiten estudiar como se modifican as conexións entre neuronas ao longo do tempo. Por exemplo, non podemos estudiar, en neurociencia non existe a técnica para estudiar nun ser humano como se modifican estas constelacións ao longo do tempo, pero sí que xa existen técnicas para estudiar como se modifican as conexións entre grupos moi grandes de neuronas. Mira, estos son neuronas individuais e ahora cada círculo destos son miles de neuronas, ¿no? Ben, pues estos son os resultados dun experimento real en donde se mirou como se modifican as conexións entre grupos de neuronas entre 7 anos e 27 anos de vida de promedio. É dicir, isto é o promedio de un mogollón de seres humanos aos que mediante unha técnica que se chama resonancia magnética funcional se estudou como cambian as conexións entre grupos moi grandes de neuronas. E mira o que pasa. O que pasa é que ao longo da nosa vida o sistema nervioso non é algo estático, sino que é algo que está cambiando continuamente. As distancias aquí entre estes puntos non son distancias físicas, isto é un mapa de conexións funcionais. Canto máis xuntos estén os puntos indica que están enviándose máis información entre eles. Insisto, non é un mapa físico, é un mapa funcional, de conexións funcionais. E o que quería representar con isto é que sexades conscientes da gran plasticidade que ten o sistema ao longo da vida e de que hai unhas tendencias globais de modificación entre as zonas do cerebro ao longo da vida. Cada punto disto é unha zona real do vosso sistema nervioso. E estas son como as modificacións xerais na población. Non me quero liar máis. Vou parar xa. Bueno, teña aquí máis cousas relacionadas coa linguaxe, con esta capacidade extraordinaria. Xa vos falei antes de que o que estaba facendo era un implante mental, non? Eu transmito isto. E hai xente que é capaz, imaginade a artistada que consiste en facer unha traducción simultánea. Hai persoas que, por exemplo, cando hai unha xuntanza de persoas, non? E se fai unha traducción simultánea, hai persoas que son quen de estar escoitando unha lingua, un idioma concreto, e ao mesmo tempo falando noutro idioma concreto. Están facendo iso de xeito simultáneo. É unha artistada que facemos, realmente calquera de nós pode facer unha traducción simultánea así entre, non sei, en castelán e galego, probablemente, sin ningún tipo de problema. Entre castelán e inglés ou galego e inglés, pues, se sabedes un pouco de inglés, pues, probablemente tamén, non? E aquí hai moitos detalles, pero bueno, os comento algo. Desde o punto de vista do estudio actual da lingua, desta cousa que, como vedes, me estou falando bastante na lingua, hai como dúas cousas que son completamente distintas. Unha é a capacidade de utilizar a lingua para pensar, que é o que estades facendo agora, vos. Todo estás pensando en algo, estás utilizando palabras para pensar. E outra é a capacidade de externalización, que para moitos lingüistas é secundaria. O máis importante é a lingua como instrumento para pensar. Isto de utilizarlo como instrumento para externalizar é algo, pues, trivial para moitas persoas que se dedican á lingüística. Sin embargo, desde o punto de vista evolutivo, é tan importante o que pasou na cabeza para poder pensar coa linguaxe como para poder externalizar. E vos pongo un exemplo moi claro. A inmensa maioría das neuronas que tedes na vosa corteza motora que controlan os músculos están dedicadas a controlar dos tipos de músculos, as mans e os músculos da cabeza. E os músculos da cabeza son moi
e temos muitísimas neuronas para mover músculos na cabeza, porque precisamos mover con moita precisión eso. Iso é unha persoa falando. É unha resonancia magnética de unha persoa falando. Como normalmente non nos vemos, non somos conscientes da extremada complexidade de movimentos que facemos nas distintas partes da cavidade bucal. A plasticidade que temos de movimento da lingua supera con moito a calquera outro músculo. Realmente, poucos músculos podemos mover con tanta precisión como a lingua ou a parte de atrás do paladar ou aquí na laringe, non? Ou tensar as cordas vocais de distinta forma. Pois, no desenvolvemento evolutivo dos seres humanos, gran parte das neuronas novas que temos están dedicadas a isto, a controlar isto. E por eso eu podo facer este implante mental. Bueno, remato con un único comentario para decir algo contrario ao que dicen os libros de texto, ¿no? De que isto dentro de uns cuantos anos se modificará. Actualmente, cando mirades calquer libro de texto ou libros incluso especializados que falen sobre a capacidade de linguaxe, dicen dúas cousas: que o hemisferio cerebral que está directamente implicado na linguaxe ao esquerdo, na maior parte das persoas, que ademais, nese hemisferio hai dúas zonas que se encargan de controlar a linguaxe. Unha zona que se chama área de Broca, que se encarga de controlar os movimentos da boca, da parte gramatical, e esta parte de aquí, que se chama área de Wernicke, que se encarga da parte semántica, por decirlo así. Bueno, pois, isto é a raíz de moitos experimentos que se teñen feito nos últimos 150 anos. Sin embargo, agora esta idea está modificada de xeito bastante importante, porque os resultados, cando se fan experimentos con máis precisión, se ve que utilizamos todas as persoas os dous hemisferios para a nosa capacidade lingüística, e que ademais, isto é algo fascinante, e para esta é a última imaxe, Ricardo, se apagas as dúas luzes que quedan, a primeira e a última, aí está. Mira, ademais, desde hai tan só anos medios, sabemos que as neuronas están agora mesmo almacenando as palabras que vos permiten pensar e falar, están distribuídas por toda a corteza cerebral. Isto é un resultado de experimentos reais feitos con seres humanos, en donde se mirou en donde están as neuronas que almacenan o significado de un montón de palabras. E están distribuídas por toda a corteza cerebral. E isto cambia moitísimo, modifica moito a idea que se tiña ata agora de como está organizada a nosa capacidade lingüística dentro do cerebro, ¿no? E, ademais, esas palabras que están pintadas con distintos cores están organizadas, as neuronas están organizadas dependendo do, xa podemos encender a luz, dependendo do significado das distintas palabras. E xa está, perdonade que falase tan seguido tanto, porque falei de muchísimas cousas distintas, pero bueno, quería metervos todo este tipo de información para ver se agora tedes algún tipo de pregunta. Mil gracias pola vosa atención. Boa pregunta, que determina como as neuronas morran antes que outras? Non se sabe realmente moi ben, non se ten. Hai un comentario que teño que facer, bueno, xa o fixen ao principio. Casi todo o que sabemos sobre o sistema nervioso se estudia en outros animais, porque en seres humanos vivos non podemos saber casi nada, porque non se nos abre a cabeza cando estamos vivos. Agora sabemos moitas cousas, porque nos últimos 25 anos, máis ou menos, se desenvolveron técnicas de imaxe que permiten ver un cerebro, un encéfalo en funcionamento. O que sí que, o único que se podo decir de que determina como as neuronas morran e outras non, é que as neuronas que non teñen unha función clara no sistema se reabsorben, son eliminadas. É dicir, si as neuronas que teñen un uso máis intensivo son as que van a pervivir máis durante o tempo. E se non teñen ningún tipo de uso, se morren directamente. Isto está relacionado con outra historia. O 100% das vosas neuronas están funcionando. Non é que utilicedes un 10% do sistema nervioso ou calquer porcentaxe. Utilizades o 100%, precisamente por iso. Porque se hai algún tipo de neurona que non se use, se vai a eliminar no sistema, entre outras cousas, porque enerxéticamente as neuronas son células moi caras. Son das que consumen máis enerxía de todo o organismo, en reposo. Un músculo en exercicio intenso consume moita enerxía, pero en reposo as neuronas consumen moita enerxía.
Por eso non podemos permitirnos o luxo de ter neuronas sin facer nada. Dime. Antes falabas do Alzheimer, que olvidas Sí. con esto que moran as neuronas. Claro. Pero, por exemplo, cando hai un accidente e alguén ten amnesia, pasa algo parecido. Bueno, sí, está preguntando que pasa cando alguén ten un accidente e ten amnesia. Sí, iso é outro tema fascinante, o da memoria. A memoria autobiográfica, vou chamar, sí. Porque todo isto, claro, son cousas que ainda non se coñecen moi ben, pero sí que hai unha idea xeral. As lembranzas de toda a vosa memoria autobiográfica, ata onde sabemos, están almacenadas na corteza cerebral, na parte máis superior, porque normalmente se lle chama cerebro, non? Esa parte que parece así, a que ten todas os dous hemisferios cerebrais. Pero antes de que unha lembranza pase a almacenarse no que se chama memoria a longo prazo, pasa unha especie de período un período, non se sabe moi ben canto dura, pero poden ser horas ou días, nunha zona que se chama hipocampo. Seguro que vos sona hipocampo. O hipocampo é unha zona do encéfalo que non forma parte dos hemisferios cerebrais. E te digo que pasa. As lembranzas, antes de que se almacenen na memoria a longo prazo, están no hipocampo. Cando temos un trauma importante, un trauma mecánico, ou un trauma así como eso, un golpe, un accidente, algo, o hipocampo funciona mal, o funcionamento do hipocampo se perturba, e as lembranzas que tiñas non terminan de afianzarse na memoria a longo prazo. E iso dá lugar a que cando tes un accidente, ou un accidente normalmente con daño mecánico no sistema, non só non lembras o momento do accidente, sino que tampouco lembras os momentos inmediatamente anteriores, porque todo eso que estaba no hipocampo se elimina. Iso pasa tamén cando hai unha intoxicación etílica, por tanto. Durante o momento de intoxicación etílica, unha persoa que teña unha borrachera moi grande, non só non pode non lembrar ese momento, senón os momentos anteriores, porque deixa de funcionar o hipocampo. Esa é a explicación que hai agora, non? E sin embargo, ainda non se sabe moi ben como se xestiona toda a memoria. Que máis? Estades aí a fila das que preguntades, non? Bueno, nós nunha clase surgiron varias dudas e a nosa profesora dixonos que ibas virtir, entonces, pois, non é moi relacionado con isto, pero a ver, por que se produce, por exemplo, o sono no que pareces que caes? Cando estás dormindo e de repente te levantas así moi nervioso, claro. O tema dos sonos é complicado. Non se sabe cal é a razón de que durmamos, para empezar. Despois, as ensoñacións, os sonos, en principio non teñen unha explicación de que sirvan para nada, salvo que é un momento, bueno, hai varias teorías. O sono concreto, de que parece que caes, nin idea, ninguén che pode decir a que se debe. Non hai ninguna explicación, en principio os soños non sirven para nada, desde o punto de vista do funcionamento normal do encéfalo. É un momento onde o sistema nervioso está activo, pero estamos desconectados do mundo exterior, é dicir, non nos están funcionando as entradas sensitivas normais, os distintos núcleos encefálicos están desconectados entre sí. Entonces, a actividade que xurde non ten sentido. Sí que sirve para algo esa actividade. Aquí, que a mí me parece que o encéfalo, cando estamos tendo ensoñacións, parece ser que está nun proceso de afianzar determinados estados da memoria. Pero o que tú percibes, a percepción que ti tes do que son os soños, non sirven para nada, ninguén che pode explicar como se forma esa sensación que tes de que te estás caendo. Non hai unha explicación científica seria. Se tes por aí alguna explicación, non é unha explicación seria. Si que hai, por exemplo, explicacións, a ver, relacionado con eso. Vos pasou alguna vez que estades a piques de dormir e pegades así unha patada? Sí. Sí, non? Pegades unha patada, tedes un microsono. Cando estamos empezando a dormir, temos que se chaman microsonos, e pasan dúas cousas super interesantes. Unha é que cando estamos tendo ensoñacións,
estamos os músculos, o control dos músculos o temos paralizado, non podemos movernos, porque senón estaríamos actuando os soños. E iso non pode ser, porque sería perigoso. Así que cando temos ensoñación, non temos o sistema paralizado. Pero a parálisis muscular, que está producida por unhas neuronas moi concretas no tronco do encéfalo, ás veces está desincronizada co momento da ensoñación. E por eso estamos tendo a ensoñación e actuamos o soño. Normalmente a patada se pega cando tes a sensación de que pisas un escalón ou algo así.